A química é unha ciencia experimental. Calquera lei química é froito da observación e do ensayo. Así descubriu Lavoisier, por exemplo, a conservación da masa, ou Dalton, a lei de proporcións múltiples. Sen embargo, o ensino da química moitas veces é puramente teórico. Explícanse estas leis ou conceptos químicos como ácido base, reacción redox ou reaccións de precipitación cunha aproximación teórica, non experimental. Neste curso, a química, unha ciencia experimental, preténdese recuperar a orixe da química, a súa esencia, que é a súa componente experimental. Deste xeito, cada concepto introduciremoslo co cambio químico que provoca, a cor, o fume, a formación dun sólido ou a súa desaparición. Neste curso de seis temas, Distilaremos, por exemplo, viño, separaremos os componentes do leite ou prepararemos distintas sustancias, como esencia de lavanda, un fertilizante, un funxicida, un biocarburante, un indicador natural, etc. Trátase, en fin, de que palpede esa química con todos os vosos sentidos. Bata, luvas e gafas, comezamos a experimentar.